Está claro que nunha banda o corpo, todos os membros, pois son os magníficos músicos que acompañen neste caso de Lalín, pero a alma dunha banda, dunha orquestra é o seu director. Fernando Arias, neste caso, é o director da orquestra ou da banda, como poderíamos dir, é banda, non? Sí, hai que definirla como banda porque é banda. O que ocurre é que incorporamos cuerda, incorporamos un elemento máis de percusión, como pode ser a batería, que non nas bandas habituales non se sole. Os teclados tamén sirven tamén de apoio a todo digamos, a orquestación da banda. Vamos a ver, cando decimos, ven un momentinho para aquí que se nos ve mellor, porque para que se nos vexan as caras, sobre todo a tua veña se están cansados de vela, pero Fernando Arias, pois estamos hoxe moita xente coñecendo, pero ainda que nos circuitos musicais de Galicia é sumamente coñecido, decía que cando pensamos nunha banda, pois habitualmente, bueno, pois son as cancións ou son as pezas típicas de banda. Claro. Pero vamos a ver, de pronto nos escoitamos a banda Lalín interpretando a Cole Porter, Ennio Morricone, hoxe non teremos oportunidade por falta de tempo, pero Beatles. Bueno, isto como surdiu? Isto surge ademais un pouco en min, por debido a que as bandas precisamente tiñan unha mala imagen en canto a que facían casi sempre o mesmo repertorio, ofrecían pouco, non? Entonces eu sempre quixen engañar un pouco a digamos, outro tipo de público, un público que é máis xoven, que non é o que está habituado ás bandas, a banda como elemento de cultura en Galicia tuvo muitísima importancia, pero eu pretendín, a menos a miña banda, cambiarla un pouco e enfocala hacia ese tipo de música, pero compaginando tamén sempre con outro, co habitual da banda. Hai que ter en conta que o que fan as bandas generalmente son transcricións de partitura de orquesta. Entón, claro, as transcricións de orquesta para a banda sempre quedan mermadas porque a banda non ten violís. A banda, ainda que teña cuerda grave, neste caso, generalmente as bandas populares de todo Galicia pois non... Menos posibilidades. Menos posibilidades, entonces, claro, sempre queda mermado todo ese sonido. Entón, eu procuro tocar un repertorio que se axeite un pouco máis a este tipo de formación con todos vento, non? Casi todo vento. Pero unha cosa, moi brevemente, Fernando Arias, porque nos botan, Manolo se medín que cortemos, aparte porque queremos escoitar a banda de Lalín. Pero que ocurre en Lalín coa música? Hai un movimento musical impresionante. Lalín, eu penso que é unha das zonas... Lalín, se non o conoces, tens que conocelo. Sí, coñezo Lalín, pero non sabía, descoñecía... Pero Lalín é algo especial, non solamente por no aspecto musical, que, desde logo, ten un empujo increíble, non? Hai toda unha infraestructura, sabes que vamos a inaugurar un auditorium agora e un conservatorio de música, isto se debe, precisamente aos políticos, que son quen tiran moitísimo por este tema, non? O caso de Coiña, e o caso do señor Valdés, e a mesma corporación que está agora con Pepe Crespo ao frente. Pero eles non son músicos. Eles non son músicos, pero velan moitísimo pola música, e iso sí que hai que agradecerlles. Ao margen de que temos un ciclo musical moi ben fundado e organizado, que é o que vela por todos os asuntos musicales, digamos, tanto polo coro, porque eu tamén dirijo o coro, o Conservatorio de Música e a banda. O sea, todo o que se mete dentro dese saco, pois apóyase, valórase e tira para arriba. E aí está ese empuje na música. Entonces hai que ter en conta que na comarca do Deza, concretamente na zona de Lalín, pois chegou a haber máis de 20 bandas. Non de agora, pero que eso está aí, é unha raíz, e a xente ten afición á música. Fernando, estamos desexando, e todo o público de Galicia desexando, unha vez máis, escoitar esta magnífica banda de Lalín. Adiante. O vals do Lago dos Cisnes. Tchaikovsky. Nada máis e nada menos. Tchaikovsky, banda de Lalín. Adiante.